Sabías por que o 10 de marzo se celebra o Día da Clase Obreira Traballadora Galega? O 10 de marzo conmemora os tráxicos eventos ocorridos en Vigo en 1972, coñecidos como a matanza dos obreiros da construción. Ese día, un grupo de traballadores da construción reuniuse para protestar polas súas precarias condicións laborais, exixindo melloras salariais e medidas de seguridade no seu traballo. Esas protestas foron reprimidas violentamente polas forzas de seguridade, resultando en 5 traballadores mortos e unha decena de feridos. Este tráxico evento marcou un fito na loita obreira en Galicia, e serviu para visibilizar as condicións de explotación e represión ás que estaban sometidas os traballadores da época. A conmemoración do 10 de marzo busca honrar a memoria dos traballadores caídos na loita polos seus dereitos laborais e lembrar a importancia da solidaridade e a unidade na defensa dos intereses da clase traballadora galega. Ademais, serve como recordatorio da necesidade de seguir loitando por unhas condicións laborais xustas, dignas e equitativas para os traballadores en Galicia e en todo o mundo. Xuntos somos máis fortes.